Garantir a conservación da illa e o tempo facela desfrutable para a veciñanza é o obxectivo do Plan de Usos e Conservación de Tambo elaborado polos arquitectos Sergio Portela e Juan Portela. Eu creo que aquí se falou de edificacións existentes, de cultura, de educación, de temas de sostenibilidade. Logo, para nós é fundamental o feito de conservar a illa, pero ao mesmo tempo de buscar un aproveitamento do que é a propia illa. Sobre a flora, o Plan de Usos recorda que o 95% da superficie está ocupada por eucalipto branco, algo que requirirá dun importante esforzo de recuperación. Se pensa facer unha transformación moi paulatina sobre todo hacia unha flora autóctona. É unha flora onde se potencie o espacio da biodiversidade. Penso que temos a sorte de que temos un centro xusto enfrente que é o centro de Lourizán. En canto ás construcións, a intención é recuperar algunhas das existentes. O plan propón a recuperación do lazareto para usos hostaleiros ou congresuais, a restauración da capela e do polvorín e a conversión do destacamento nun centro de interpretación. Tamén se recolle a creación dun anfiteatro aberto. Así as cousas, o acceso a Tambo seguirá a estar controlado. Nós o que queremos por parte do Concello sempre ter un control sobre eses visitantes e sempre que sea algo sostible. A nosa preocupación tampouco é falar de cifras, decir, que haya un incremento, unha masificación. Nós o que queremos é un control sobre a propia illa e que todo o que se faga sea moi respetuoso, moi sostible, porque queremos que teña un futuro e, sobre todo, sin perder o propio pasado do que é a illa. En canto ás praias, unha parte de área da illa preservarase como espazo natural, mentres que o resto será de uso público. Tamén será accesible o areal de Tenlo. A Dreira e a de Oeste manteránse como reserva. O plan elaborouse partindo das experiencias vividas noutras illas para evitar repetir posibles erros. Non se poden facer, por exemplo, excavacións mineiras, ou non se poden facer instalacións de radiotelefonía, ni se poden facer, por exemplo, muiños de vento. O Concello está a traballar tamén na elaboración de documentación necesaria para solicitar para Tambo a consideración de espazo natural de interese local, que integrará este plan de usos.